Hoxe temos algo moi, moi, moi compostelán. Tan compostelán como que ten o título, eso vai no título, non, María? Pois sí, eles e máis eu, compostelaneando. De Xosé Luis Bernal compostelán. Farruco, que pouco, eu penso que del pouco hai que decir, non? Como pon por aí en algún sitio do libro, colleu un micrófono aos 18 anos e xa non o soltou. Non o soltou nunca. Eu creo que xa... Un pouco de todo... Non hai que coller o micro, é que creo que xa desde pequeno xa facían ele e o seu irmán cada gamberrada, pero bueno, era o que querías decir, que logo, eso é o que quería decir, ¿sí? Que non me saía, que bueno, coñeció hasta o arzobispo, Quiroga Palacios. Bueno, sí, sí, teñe moitas anécdotas, xa ¿eh? Non me meto, eu falo do micro. Sí, sí, eu conto xa desde pequeniños e despois tamén teñen anécdotas no colexio porque estudiaban en Peleteiro, pero bueno, creo que non vai sobre a súa vida, sino sobre os personaxes bueno, que pasan por a súa vida e coñecen aquí en Santiago, claro, non? Realmente, o de Eles e máis eu, porque el fai un percorrido por personaxes moi coñecidos de Santiago, e ao mesmo tempo de Eles e máis eu, porque en certos momentos, como el os coñeceu, pois tamén é unha parte, digamos, unha pequena da parte tamén vida. Autobiográfica, non? Uh-huh. Entón, bueno, pois xa ves, fai un percorrido pois, desde, non sei, Modesto el Churrero, a Villafines, a pues mira, Zapatones, Maruxa e Coralia, a verdade que o poeta sí, son personaxes moi composteláns, que todos que si non os tratamos os que vivimos en Santiago, os santiagueses de toda a vida, sempre os coñeceron, porque sempre foron persoas singulares, non? Non en esta Compostela desde fai moitos anos. Os catro últimos capítulos, pois, bueno, un vai dedicado ao seu irmán Diego, outro ao seu pai, a súa nai e ao Farruco. A seu irmán Diego é a quen lle dedica precisamente Diego Bernal, periodista este libro. Da Axencia EFE, moi coñecido nesta cidade, nos medios de comunicación. Claro. Hai un é moi capítulo peculiar, moi boa persoa e moi simpático tamén. Hai un capítulo que me chama a atención porque todos teñen cada un o seu nome, non? O Cardenal Quiroga Palacios, el Caballero Andrés, Iván Merlo, Don Antonio Pinga Xusta, pero hai un que pon personaxes sinistros. Bueno, pois... tamén fala, non menos, porque sabes que é un capítulo en vez de ser dedicado a unha persoa, a varios. Simplemente os vai nomeando, pero bueno, pois fala de algún que tamén, eso, eu diría que o de sinistros vai bastante ben, non? Porque, por exemplo, fala por exemplo, de Ramón o Manivelas, e pon, ese non daba risa, ese só daba medo. Medo. O sea, hai cousas que... Mira, bueno, tamén... despois está aí, ten ilustracións, ten fotografías mira, históricas... O cárcere da Falcona, nos baixos do Pazo de Raxoi, por exemplo, ten... A verdade que... É para ler con calma. Para a mí non me ler dou tempo a lelo con todo ainda. Non, home, é o que diste, hai que lelo... ademais, seguro que nos dá por reflexionar de todos estes personaxes que, de alguna forma, todos coñecemos. Tamén me gusta a fotografía da contraportada, María. Pois sí. Pois Farruco, non sei, os sí, tempos escola, de... É a típica foto que se facía na escola, con mapa con detrás. Mapa detrás. Bueno, pois eu creo que é moi recomendable para os compostelans e para os que non son de Santiago. Eles e Maseu compostelaneando.